Se no abrente deste día poidéramos voar sobre a nosa terra e percorrela en todas as direccións, abrangueríamolo portento dunha mañán única. Dende as outas planuras de Lugo, inzadas de bidueiros, até as rías mainas de Pontevedra, oureladas de piñeiraes, dende as serras nutricias do Miño e a gorxa montañosa do Sil até a ponte de Ourense, onde se peitean as augas de entrambos ríos, ou dende os cabos da Costa Brava da Cruña, onde o mar tece encaixes de camariñas, até o cume do Santa Tegra, que vence coa súa sombra os montes de Portugal, por todas partes xurde unha alborada de gloria. O día de festa comeza en Santiago. A berenguela tanxe o seu grave sino de bronce para anunciar a festividade do apóstolo, e de seguida comeza unha muiñeira de campás, repenicada nas torres do Obradoiro, que se comunica a todos os campanarios da cidade. Podemos imaginar, por exemplo, unha santa compaña de inmortais galegos en interminable procesión. Ao frente de todos vai Prisciliano, o heresiarca decapitado, levando a súa propia cabeira nunha arqueta de marfín e afincándose nun longo caxato que remata coa fouce dos druidas a modo de báculo episcopal. Siguen a Prisciliano moitos adeptos, varóns e mulleres. Detrás veñen dous magnates, que cicais sexan Teodosio, o grande emperador de Roma, e San Dámaso, o sumo pontífice da cristiandade, seguidos ambos por unha hoste de soldados e cregos. Ollamos dispois unha ringleira de mortos esclarecidos, portando atributos da súa dignidade ou profesión. Alí recoñecemos a pelengrina Eteria, con túnica de branco liño e camiñando con arfado compás. O historiador Paulo Orosio, o discípulo de Santo Agostiño, cun rolo de pergameos na man. O bispo e cronista Itacio, que alumea o camiño cunha lámpada de bronce. A San Pedro de Mezonzo, o autor da Salve Regina Mater, o cántico máis sublime da Irexa, cunha fragante azucena nos beizos. O fundador San Rosendo, que sostén litúrxicamente a custodia do noso escudo tradicional, e moitos outros. Detrás aparece Xelmírez, o primeiro arzobispo de Compostela, revestido de pontifical, con aurifulxente cortexo de mitrados e coengos. Após do perlado ven Alfonso VII o emperador, con cetro na destra, espada na sinestra e coroa de ouro e pedrarías nas sens. Siguen o emperador o conde de Traba e demais bultos da soberba feudal de Galiza. Ollamos dispois os monxes letrados, en longa fileira, con velas acesas e libros abertos. Ven detrás o mestre Mateo, co Apocalipsis debaixo do brazo, encabezando unha grea de arquiteitos e imaxineiros que portan as ferramentas das súas artes. Aparece de seguida unha moitedume de xograres e trovadores, en mestura de tipos e atavíos. Algúns semellan ter sido monxes, outros calzan esporas de ouro en sinal de que foron cabaleiros, e os máis deles van esfarrapados, con bellas cítaras, laúdes e zanfonas ao lombo. Alí recoñecemos a Bernaldo de Bonaval, Airas Núñez, Eanes de Cotón, Pero da Ponte, Pero Meogo, Xoán de Guillade, Mendiño, Xoán Airas, Martín Códax, Paio Gómez Chariño, Macías, a Padrón e tantos outros, todos con lume no peito. Non tardan en aparecer as dúas velidas e infortunadas irmáns, Inés e Xoana de Castro, a que reinou en Portugal dispois de morta e a que foi raíña de Castela nunha soia noite morna de Brán, como dúas rosas murchas, levando en bandexas de prata as coroas do seu efímero reinado. Veñen dispois os moitos varóns altaneiros de Galiza, os señores feudais, que non souperon vivir en paz nin consigo mesmos, todos montados en cabalos negros, dende Andrade o Bo, seguido polo porco heráldico ou totémico da súa casa, até o valente Pedro Madruga, que leva o puñal da traición espetado no peito. Como grupo singular, destácase Pardo de Cela e os seus compañeiros de martirio,
inxustamente decapitados, que portan con entrambas mans as cabezas aínda frescas, que deitan sangue e piden xusticia. Tamén vemos os feudais eclesiásticos, entre eles os arzobispos Fonseca, pai, fillo e neto, que levan unha mula cangada coas obras de Erasmo. Detrás dos magnates ven a pé o Vasco da Ponte. E cronista de seguida recoñecemos a impoñente tropa dos irmandiños, todos con bisarmas e fouces mangadas en paus, levando por abandeirado a Rui Xordo, que sostén en outo un facho de palla acesa e fumeante. E aquí empeza a decaer a categoría do fúnebre cortexo, como decaeu Galiza ao trocarse en pobo sometido. Pero aínda se ven moitas individualidades poderosas, como Sarmiento de Gamboa e os Nodales, que camiñan xuntos, portando astrolabios, atlas e cunchas estranas. O filósofo Sánchez, con muceta de doutor. Os virreis de Nápoles e das Indias, condes de Lemos e Monterrei, que serviron lealmente a quen non merecía ser servido. Os embaixadores filipescos, Zúñiga, De Castro e Gondomar, que inútilmente derrocharon talento, sabiduría e arte diplomática. Os escultores Moure e Ferreiro, xunto cos arquiteitos Andrade e Casas e Nóvoa, que ceibaron de cadeas a nosa oprimida orixinalidade. O padre Sarmiento e o padre Feixóo, que remediaron o atraso cultural de España coa súa erudición e o seu xenio enciclopédicos. Ben axiña Nicomedes Pastor Díaz, coa súa lira de nácar, abrindo a renascencia literaria de Galiza, seguido polos poetas Añón, Rosalía, Curros, Pondal, Ferreiro, Lamas, Amado Carballo, Manuel Antonio e moitos outros, todos con estrelas so borda frente. Os historiadores Biceto, Murguía e López Ferreiro. Os patriotas Faraldo e Brañas, a pensadora Concepción Arenal, a escritora Pardo Bazán e, por fin, o gran don Ramón, aínda non ben descarnado. En canto a Santa Compaña dos inmortais se perde na revolta dun camiño, detrás dun pinal, vemos xurdir do humus da terra nai, saturada de cinzas humáns, unha moitedume infinida de luciñas, que son os seres inominados que ninguén recorda xa, e que xuntos compoñen o substractum insobornable da nosa patria. Esas ánimas sen nome son as que crearon o idioma, a cultura, as artes, os usos e costumes, o feito diferencial de Galiza. Elas son as que humanizaron a nosa terra patria infundíndolle a todas as cousas que na paisaxe se nos amostran o seu propio espírito, co que pode dialogar o noso corazón antigo e panteísta. Elas custodian no da terra os legados múltiples da tradición, os xermes incorruptibles da nosa futura historia e as fontes enxebres do noso xenio. Esas luciñas son o pobo, que nunca nos traicionou. Son a enerxía coleitiva, que nunca perece. Son, en fin, a esperanza celta, que nunca se cansa. Esta moitedume de luciñas representa o que fomos, o que somos e o que seremos sempre. Boa tarde, alcaldesa, autoridades, homenaxeadas, veciñas e veciños. Vimos de escoitalo na proxección. Se no abrente deste día puidéramos voar sobre a nosa terra e percorrela en todas as direccións, abrangueríamos o portento dunha mañá dun día único. Con estas palabras abría Afonso Daniel Rodríguez Castelao a súa alba de gloria no Teatro Argentino de Bos Aires en 1948 e danos pé para comezar tamén nos esta celebración na que, logo de escoitar a marcha procesional dos gaiteros de Pontevedra na gaita de Oli Xirález e acompañado a tambor por Gustavo Couto, voaremos sobre a nosa terra,
arrequeceremos o lume, botaremos unha copla e daremos boa mantenza a corpos espíritos da man das 4 persoas que hoxe recoñecemos nesta nosa Alba de Compostela. Canda eles, vos, nós, esa que Castelao denominou no seu derradeiro gran discurso público moitedume infinda de luciñas. Esas ánimas sen nome son as que crearon o idioma, a cultura, as artes, os usos e costumes, o feito diferencial de Galiza. Esas luciñas son o pobo que nunca nos traizou, son a enerxía colectiva que nunca perece, son, en fin, a esperanza celta que nunca se cansa. Esa moitedume de luciñas representan o que fomos, o que somos e o que seremos sempre. Así que todas e todos vos, brillantes vagalumes, recibida a benvida á Alba de Compostela, esta nosa celebración cidadá, orgullo de sermos habitantes de Santiago de Compostela, a capital de Galicia, neste seu día de festa maior, nun ano, o 2025, denominado Ano Castelao con motivo da conmemoración do 75 aniversario da morte do ilustre rianxeiro. E precisamente, e antes de darmos paso aos recoñecementos que hoxe nos convocan, queremos convidar ao presidente da Fundación Castelao, a Miguel Anxo Seixas, a que nos acompañe no escenario. Aquí a alcaldesa Goretti San Martín e o concelleiro Gonzalo Muiño Sánchez, a que empregamos que suba tamén ao escenario, faranlle entrega dun agasallo con motivo do Ano Castelao. Autoridades, composteláns, galegos, gracias por virdes. A Fundación Castelao naceu o 28 de decembro de 1984. Ten a sede en Santiago de Compostela. Dende Santiago colaboramos con todas as persoas do mundo que pidan a nosa axuda, a nosa colaboración. O noso guieiro é Castelao. Castelao, para nós, é o exemplo ético de compromiso coa lingua, coa cultura e con Galicia. El, en 1910, cando xa era un licenciado, optou por vir a Galicia, por defender unha lingua e unha cultura, por facer política. E fixo ben, e fixo moi ben. El entronca cunha tradición popular e comunga con ela, pero ao mesmo tempo tamén comunga con eses trovadores medievais como Bernal de Gonaval, que de 1220 a 2240 xa cultiva a literatura galega, cando nace a alta literatura galega. El vai ser un continuador máis desa tradición. El, unha vez que está en Galicia, vai sentir a voz do povo, vai escoitala, vai escribir para eles, vai dibuixar para ese povo, vai coller ese povo e vai no levar á prensa para darlle dignidade. Os seus dibuxos eran unha festa, a xente recoñecíase neles, vían o seu pensamento, eran uns trazos moi ben feitos. Non hai galería máis completa da arte galega que todos os dibuxos que comezou a facer Castelao. Son uns dibuxos memorables. E a xente coñecíao e recoñecíao. El vai ser un loitador contra a injustiza. Só vai intentar aliviar a dor que teñen moitas persoas, porque a injusticia causa dor. É un loitador contra a dor e é un loitador contra a injustiza. O pobo galego agradeceullo e, ao final, reconoceuno como un símbolo de Galicia. Nós
cremos que Castelao fíxonos, faranos e seremos sempre máis e mellores galegos se o temos presente. O día 22 de xuño de 1924, xa na censura e na ditadura de Primo de Rivera, saiu un dibuixo no Galicia. A xente, como sempre, foi ao quiosco a ver o dibuixo de Castelao en primeira plana. Era celebrado, era comentado. No dibuxiño hai dous vellos. Están nun eixido dunha casa de pedra cunha escaleira que leva un patín. Están falando os dous, e un deles dille ao outro: ti estás cos de antes ou cos de agora? E contéstalle o outro que está: eu estou cos de despois. Nós, a Fundación Castelao, estamos cos que estiveron con Castelao, cos que agora están con Castelao e cos que sempre estean con Castelao. Moitas gracias por quererlle a Castelao. Escribía Castelao no seu ensaio Sempre en Galiza que o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os ancellos en realidades, as ideas en feitos. E diso saben ben as persoas que hoxe celebramos dende as alturas do ceo, ese voar sobre a nosa terra, a forxa do lume e do metal, o alento do canto e a calidez olorosa dos fogóns. As 4 persoas que hoxe serán recoñecidas coa Alba de Compostela foron elixidas polo Consello Asesor de Condecoracións do Concello de Santiago por unanimidade. Iso xa é unha gran festa. Son distinguidas polas súas respectivas traxectorias persoais e profesionais, tendo en conta o seu arrango social, a súa relevancia e a súa proxección nos ámbitos que representan. Este recoñecemento cidadán está simbolizado nun fermoso obxecto, a constelatio, unha peza de ourivería deseñada e elaborada por José Castro de Noroeste Obradoiro. Trátase dun disco de prata coa forma da lúa, asentado sobre unha peaña de madeira queimada que representa a noite. No disco figura incrustada a constelación Canis Majoris, coa súa estrela principal Sirius, a máis brillante de todo o firmamento. Sirius serviu de guía ao longo dos séculos para chegar ata aquí, ata a fin da Terra, ata o océano da morte onde se reinicia a vida. E coa estrela Sirius como guía, comezamos. Polo seu labor de mestre ferreiro especializado en forxa de construcción e na súa restauración, e que desenvolve o seu traballo de modo tradicional e empregando técnicas do oficio prácticamente perdidas na actualidade. Polo seu traballo na restauración das forxas de gran número dos edificios emblemáticos de Compostela, na Catedral, no Pazo de Raxoi, no Hostal dos Reis Católicos, nas Fontes de Santiago ou na Colexiata de Sar, e pola súa participación en diferentes iniciativas docentes e de divulgación sectorial. Recibe o recoñecemento o mestre ferreiro Santiago Martínez Otero, coñecido como Chago Martínez. Entregan o recoñecemento a alcaldesa Goretti San Martín e o concelleiro Gumersindo Guinarte Cavada, a que empregamos o escenario. Boas tardes. Moitas gracias a todas as persoas que dun xeito directo ou indirecto fixeron que sea posible que hoxe este aquí. Non atopo as palabras axeitadas para definir o que sinto, pero estou sumamente orgulloso e sumamente agradecido. O meu paso pola Escola Taller fixo de min o que sou hoxe, no mundo da forxa. Gracias a Antonio Campos, o meu maestro, que foi o que me
enseñou a aprender a forxa, a quentar os metales na súa propia temperatura, tanto ferro como latón, etc., e a darlle os primeiros paus con martelo. Gracias a Rosa Méndez, profesora de Historia, que nos fixo entender e apreciar a nosa querida Compostela, que as súas clases de Historia Xeral e Historia do Arte. Nunca esquecerei unha clase que nos dou sobre Doña Urraca nas escalinatas de San Martín Pinario. Moitas gracias tamén aos que me seguiron e me foron ensinando o oficio, como Manuel Varela de Talleres Picaños, Ramón e Manolo de Armesa, xunto co gran maestro que tuven, Florencio Pereira. Que podo dicer de miña familia? Que sempre estiveron apoiándome, tanto psicolóxica como económicamente, nos tempos máis duros da miña andaina. Sinto que a miña cuna é granítica, pois nacín en Compostela e, como ben dicía meu pai, a nosa fermosa aldea grande. Moitas gracias, Compostela, por facer de min un fillo especial. Saúde. Moitos parabéns, Chago, e grazas polas túas palabras. Pola súa actividade no eido da sanidade durante máis de 40 anos, 34 deles traballando como médica no helicóptero do 061, o que lle merece a consideración de médica de helicóptero decana do Estado español. Polo seu labor no mundo da docencia, da divulgación especializada dirixida a profesionais do eido sanitario, das forzas de seguridade e de entidades de voluntariado. Recibe o recoñecemento a médica Rosario García Rúa, máis coñecida como Charo Rúa. Entregan o recoñecemento á alcaldesa Goretti San Martín e ao concelleiro Borja Verea Fraiz. Sube, por favor. Boas tardes, miñas donas, meus señores. Hoxe xa o dixeron dúas veces, pero mira, o meu discurso, o meu falar agora aquí, comeza dicindo: si no abrente deste día poidéramos voar sobre a nosa terra e percorrela en todas direccións. Bueno, o resto xa os coitástedes, pero si sabedes que comenzaba o discurso de Castelao no ano 48 en Argentina. Podería referirse Castelao neste párrafo ao meu traballo? Explícovos por qué. Igual non, pero igual sí. Durante 35 anos, o ALBA, abrimos o helicóptero sanitario do 061 e estamos dispostos para percorrer a nosa terra en calquer dirección donde se necesite a nosa axuda. É certo que Castelao nesta frase, en tono de leda algarabía, é como un resurdir, unha forma de expresar a súa intención, non é o noso cometido. Ese non é o noso cometido nestes vós, é moi diferente. Nós non reivindicamos nada. Dende logo, non é de lecer, pero é certo que dende o primeiro día deste traballo somos conscientes da sorte que temos de ver o noso país dende esta perspectiva. Somos uns privilexiados. Agradezo sinceramente esta distinción que recibo hoxe, inda que teño dúbidas de merecela. De todos os xeitos, recibir a Alba de Compostela, sendo como son santiaguesa de nacemento, de vida e de traballo,
para min é un gran orgullo e, dende logo, o mellor broche para tantos anos dedicada á emerxencia. Tamén quero aclarar que para min o maior premio é o agradecimento das persoas atendidas e das vidas salvadas durante estes 34 anos. Si 100 vidas vivira, repetiría este traballo. É un traballo duro, sobre todo desde a parte psicolóxica, pero non hai maior satisfacción que saber que fixeches todo o que podías polos teus pacientes. Moitas grazas. Parabéns, Charo, moitas grazas por todos e cada un dos teus albas no 061. Por ser un referente no mundo da hostalería, dende que puxo en marcha a Casa de Xantar o 16, asentada no barrio de San Pedro, e que neste 2025 celebra orgullosa o seu 30 aniversario, por crear comunidade ao redor da cociña tradicional e de calidade, por converter o seu restaurante en lugar de xuntanza cultural e social, conseguindo crear un espazo de referencia tanto para as persoas visitantes como para a veciñanza. Recibe o recoñecemento Xesús Manuel Cova Cascallars, Suso do 16. Entrego o recoñecemento á alcaldesa Goretti San Martín e á concelleira Miriam Louzao Fernández. Suba, por favor. Boas tardes a todas e a todos, gracias por vir. Dixo miña nai, mamá, a onde vas? Dixo, mamá, teño que marchar, que teño que ir a Compostela, que me dan o alba de Compostela, e di miña nai. E logo, tan pobres son en Compostela que non teñen a que andar, yo tes que ir ti. Meu filliño vales pa todo. Dito isto, parabéns aos compañeros e compañeiras, grazas a quen se lle ocorreu darmo, que a idea de bombero, pero esta moi boa, entendo que non se me dá a min, que se lle dá ao gran 16, que a ver o merece. Agradecerlle á ciudadanía de Compostela por terme acollido tamén. Agradecer a Rúa San Pedro, o que era e o que é. Os meus socios por terme aguantado, eu a eles a min, pero bueno. A Rúa San Pedro, e quixera facer unha mención especial, porque eu cheguei a Santiago e tuve uns pais na Rúa San Pedro, que foron Julio e Divina do Barrodeiro, que quero facer mención a eles. Despois, dedicarlle a toda a clientela, que xa non é clientela, que son amigos, a todos os traballadores e traballadoras que pasaron polo 16. Grazas, grazas, grazas. Proveedores, clientes, amigos, hoteleiros, tendas, xente que se acordou sempre do 16, taxistas, que sempre mandaban xente ao 16, que nos fixemos o que podemos da mellor maneira que soubemos. A veces fendo cousas ben e outras veces equivocándonos. Quixero dedicar á miña familia, por suposto, alguén anda por aí, á miña mai e á miña madriña, que sempre me cuidaron moito e me quixaron moito. Despois, facer unha mención especial para a xente do Salnés, para os salnesianos, que me recolleron cos brazos abertos cando volví para lá. A veciñanza de Portas, que se portou comigo de maravilla. Os Lalin Lovers. Especialmente quero dedicarlle a dous nenos que quero moito, que un é Romanciño Rodríguez e outra Sariña Louzán Cores, para vós, sin lugar a dúbidas. E ora quero facer unha mención especial, se me permitides, aos que non están. Os que non están, que estarían tan orgullosos de que eu estivera aquí. E fago mención, e ora sí que me emociono, a Begoña Camaño. A Moncho Fuxan. A Lino Rieiro.
a José María Echaniz, a Nacho Mirar Fole, que estarían super orgullosos de que eu estivera aquí. Pouco máis que decir, porque eu creo que está todo dito, non? E eu tampouco son quen de estar aquí. Grazas, grazas, grazas. Parabéns, Suso. Xa está falando, claro. Dicía que non estaba nervioso, algo nervioso ao final sempre se está. Sempre se está. Moitas grazas. Se isto fixéramos nunha mesa, cotilleando, domingos, cotilleando aquí, largando, estaríamos moito máis cómodos. Moitas grazas pola conversa, pola fartura, por acordarte dos que non están e porque tamén todas as que estamos aquí estamos moi orgullosas de que recibas este premio. Finalmente, por ser transmisora da música e das melodías populares, desenvolvendo un importante papel como informante en compilacións e recollidas de música tradicional, por converterse nunha das referentes compostelás aínda en activo na transmisión da poesía popular oral, recibo o recoñecemento a cantareira informante nacida en Grixó e veciña de San Xoán de Fecha, Pilar Aurora Otero Pérez, coñecida como Aurora de Freira. Entrega o recoñecemento á alcaldesa Goretti San Martín e á concelleira María Rozas, a que pregamos que suba, por favor. Xa está aí escrito. Xa está aquí todo. Gracias e buenas tardes a todos. Quero agradecer primeiro aos meus fillos, porque sempre estuveron apoiándome nos momentos máis difíciles. A miña familia e aos meus veciños. E por último, agradezcolle ao Concello de Santiago por pensar en min, porque non o esperaba. E quedei moi emocionada. Agora falo eu, vale? Vale, non fala ti. Bueno, Aurora ten centos de coplas na súa cabeza e no seu corazón. Agora vai a agasallarnos con unha mostra da súa arte. Vai a cantar aí unha pequeniña peza, quere que eu a acompañe para non poñerse tan nerviosa. A mí sí que me gustaría que esta peza, que ademais de disfrutala, todos os presentes, servise para facer unha recolleita colectiva, como se fixo con Aurora e con tantas Auroras nestes anos, e para que de alguna maneira tomemos conciencia deste maravilloso patrimonio inmaterial que teñen elas nas súas cabezas, que é a música de transmisión oral, a música tradicional, e que tomemos conciencia, sexamos responsables de continuar transmitindo, espallando esta música que é a que nos axuda a entender un pouquiño mellor quen somos. Empezamos. Debaixo da oliveira dá gusto parrandear, non chove nin dá erballo, nin deixada o lunar. Ai la la la, ai la la la. O paxaro de María
ándame nas miñas ceixas. Come, paxariño, come, veremos as que me deixas. Ai la la la, ai la la la. Algún día por te ver, daba unha volta na rúa. Agora xa dou 50 por non ver a sombra túa. Ai la la la, ai la la la. Vámonos daqui que horas, vámonos daqui que horas. Vai o carro das estrellas por riba das casas novas. Ai la la la, ai la la la. Gracias a todos. Gracias. Moitas gracias. Vamos alá. Moitos parabéns a Aurora por esta vida cantada. Ela estivo acompañada no escenario por Esther Castelao Balboa e ambas as dúas nos fixeron este alumiño musical. Agora ten a palabra Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela. Moi boa tarde, obrigada por ateigardes por terceira vez este teatro principal para esta entrega destas Alba de Compostela. Moi boa tarde a todas as autoridades, as persoas que quixestes estar hoxe aquí connosco, as compañeiras e compañeiros de corporación, amigas e amigos, familia destas persoas recoñecidas con esta Alba de Compostela, Chago, Charo, Suso, Aurora. A verdade é que as persoas que partillaron con Castelao os últimos anos da súa vida contaron que cando falaba de futuro e de proxectos que tiña na mente, sempre repetía a mesma frase. E dicía, cando volva a Galiza, e así seguido unha e outra vez até os seus últimos días. É posíbel que Castelao soubese, máis aínda cando a enfermidade se foi agravando, que xa non ia regresar nunca ao noso país, e a pesar diso repetía aquel dito, repetía aquela frase. Quizáis era esa frase o que o mantiña con vida, non? Esa vontade de regreso, esa ilusión de volver á súa terra. A Alba de Compostela naceu para recoñecer persoas do noso concello, para premiar quen fai máis grande este territorio que habitamos, para agradecer ese traballo colectivo, o esforzo co que gañamos como comunidade. Premiar quen garda unha cantiga e sabe transmitila, quen coida e acompaña, quen dá continuidade a oficios tradicionais ou quen sostén con entusiasmo sectores que son chave para a nosa economía, mais tamén para a nosa socialización. Son moitas as razóns que temos para recoñecer a nosa veciñanza. A persoas das que, na maior parte das ocasións, non vemos os seus nomes nos xornais, infelizmente, mais que son vitais para un concello vivo, dinámico, con moita historia, mais tamén, como aquí xa foi dito, con moito futuro. Estas Alba de Compostela son conmemoracións para a nosa veciñanza, unha veciñanza que ten que mostrarse en toda a súa intensidade con actos principais dunha festa que é de toda Galiza. Mais precisábamos mirar para nós, para atopar xustamente nesta conmemoración e para festexar como composteláns e como compostelás. Así naceu esa Alba de Compostela naquel 2023, en que celebrábamos o 75 aniversario do derradeiro discurso de Castelao. A intensidade dese texto, a emoción da súa construción literaria, a evocación directa á nosa cidade no día da festa grande, fixo que nos animáramos a crear un acto singular.
celebrar un discurso, un texto dunha inusual beleza e dunha incuestionável relevancia para o noso país. Foi, sen dúbida, un feliz atrevemento aquel que fixemos, un atrevemento que conseguiu consolidarse xustamente aquí a vosa presenza, marca iso, sinala iso, afondar na súa condición de conmemoración local, mais tamén festexar un discurso que é único e que fala de esperanza. Esperanza desde a distancia, desde o exilio, pero que fai memoria emocionada desta terra e imagina un regreso en liberdade que evidentemente para o seu autor xa nunca se produciría. A Galiza, pois, no día grande que a festexa, adicou as súas derradeiras verbas ditas en público, xustamente a Galiza, que no acto ao que nos referimos foron pronunciadas diante dunha moitedume que as escoitou con namoro. Esa frase forma parte dese texto introdutorio á edición de Alba de Gloria publicada polo Centro Galego de Bos Aires un ano despois da morte de Castelao. Unha moitedume que escoitou as súas palabras con namoro, di, e non temos a menor dúbida de que así tivo que ser. Imaginamos hoxe, tanto tempo despois, aqueles centos de persoas da colectividade galega emocionadas, escoitando en silencio o que sería o testamento oral de Castelao, contaxiadas pola intensidade do discurso, polo poder evocador das palabras do que consideraban como era lei o primeiro presidente de Galiza, sen saberen daquela que asistían á despedida en público dunha figura histórica. Iniciamos, pois, a Alba de Compostela cando se cumprían os 75 anos daquel acto en que fora pronunciado o discurso. O pasado ano, a efeméride era o aniversario número 40 dunha data tamén significativa na relación de Castelao con Compostela, a traída dos restos para ficaren para sempre no panteón de galegos ilustres. En este 2025, lembramos o seu falecemento no exilio, acontecido hai 75 anos, menos de 2 anos despois de que Alba de Gloria pechase a conta inmensa de actos públicos de Castelao, a maior parte deles centrados na defensa dos dereitos do noso país, a comezar polo propio Estatuto de Autonomía. Declarado oficialmente ese 2025 como ano Castelao, comprácenos incluir esta Alba de Compostela na programación destinada a lembrar o político, o escritor, o artista, o investigador, o autor, en definitiva, dunha grande obra que, como dicía a súa compañeira Virxinia Pereira, era, na súa totalidade, esencialmente política. A memoria de quen o tratou informou de que cando Castelao pronuncia a súa Alba de Gloria xa está a sentir os síntomas da enfermidade que o levaría á morte. A partir do acto no Teatro Arxentino, o seu estado empeoraría progresivamente nun tempo de dor e sufrimento que sempre lembrou con pesar o seu círculo máis próximo. Mais, mesmo nese momento, cando as forzas minguaban, aquel cando volva a Galiza continuaría a ser a forza que alentaba esa pouca vida que ficaba xa até a chegada da morte o 7 de xaneiro de 1950. As imaxes confirman que o seu velorio e enterro foi o acto máis maioritario da colectividade galega, un soterramento de presidente, como era considerado, con máis de medio quilómetro de carrozas cargados de ramos e de coroas nesa condución ao cemiterio da Chacarita, que logrou paralizar a Avenida Belgrano de Bos Aires, onde había de permanecer máis de 3 décadas até ese traslado en 1984 a Compostela. Ninguén en Galiza, nin home histórico, nin persoa vixente, acadou como Castelao semellante suma de amor. Dixo neses momentos Eduardo Blanco Amor. E hoxe, tamén neste teatro principal, nesta homenaxe que lle tributamos, queremos confirmar que sí, que o amor é inmenso e merecido, e que non nos cansaremos de lembrar esa figura e esa traxectoria que nos honra como país, e que nesta cidade que tamén era súa servirá para recibir milleiros de pasaxeiros nesa estación intermodal que leva o seu nome. El non volveu ver a nosa terra como moitas outras persoas as que a ditadura lles quitou a vida, as que lles impediu vivila no lugar e coa liberdade que desexarían. Facer memoria delas é un acto de xustiza, como é tamén devolver o roubado.
Compostela entendeu hai moito tempo a importancia que teñen as pegadas da historia e a necesidade de impulsar colectivamente a súa restitución, como fixo coas estatuas do mestre Mateo que volverán pronto a dar testemunha dela na nosa cidade. Non puido ser, nin morreu na súa terra, nin viu alumear o sol da liberdade ou a turuxo da vitoria. Era o seu obxectivo, o seu soño incumprido, un compromiso da súa vida política, da súa vida ética, que hoxe sentimos como unha ensinanza imprescindível. Así que, velaquí está a nosa obriga e o noso compromiso coa veciñanza. Pensar nas persoas que viven e traballan aquí todos os días, dar ese salto daqueles momentos a hoxe. E para hoxe, esa Compostela que queremos, que sexa unha cidade viva, dinámica, con futuro, en que se impoña o ben común, implica tamén recoñecer esa veciñanza que está hoxe facendo iso, facendo que haxa beneficios para todo o mundo, para festexar unha cidade de vida, unha cidade onde xustamente haxa mulleres e homes que cada día coidan do noso concello, que cada día melloran a nosa cidade. Por iso, a Corporación Municipal, este Concello de Santiago non pode facer outra cousa máis que agradecerlles a esas persoas, a estas, hoxe, Chago, Charo, Suso e Aurora, as que fixemos o ano pasado, tamén o ano anterior e as que seguiremos nos anos vindeiros, darlles ese agradecemento e darlles ese aplauso. Desde o primeiro momento contamos coa complicidade da Fundación Castelao, por iso quixemos nesta ocasión, neste ano dedicado ao xenial Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, recoñecer o labor desa entidade. Moitísimos parabéns polo voso traballo. E aquí temos, moitísimos parabéns, e aquí temos, pois nesta terceira edición da Alba de Compostela, 4 novos nomes para engadir a ese conxunto cada vez máis amplo de persoas aplaudidas polo seu labor, polo seu amor a Santiago, pola súa entrega, por ao final crearen xustamente comunidade. Quero felicitalas a elas, que teñen méritos abondo en ámbitos de actuación e disciplinas diversas. Memoria e futuro. Xustamente na nosa historia, infelizmente, o barrio de Angrois deu nome ao máis dramático accidente que lembramos, mais tamén deu nome á solidariedade dunha veciñanza da que nos sentimos orgullosas e orgullosos. Unha veciñanza que saiu das súas casas para axudar, para rescatar persoas, para apoiar quen o precisaba, para dar todo o que estivese nas súas mans. Entre esas mans xenerosas e solidarias estaba a médica Rosario García Rúa, Charo Rúa, que conta con eses 44 anos de profesión, 34 deles traballando no helicóptero 061, que tantas vidas salvou. Diso, xustamente, é do que falamos, de salvar vidas nesas máis de 10.000 emerxencias atendidas por esta muller que foi a primeira en subir a un helicóptero no Estado español. Aí está nese helicóptero médico. Muller do noso tempo, sabe que o que non se coñece non se valora e por iso é autora do perfil @helicosantiago, creado para difundir o labor do helicóptero do 061. Grazas, Charo, moitísimas grazas por todo ese compromiso coa vida das persoas. Nos 30 anos que leva aberto o emblemático restaurante o 16, na rúa de San Pedro, a ninguén que por ali pasase lle foi indiferente unha das persoas máis queridas da cidade. Se al todo o mundo dicimos, pois Xesús Manuel Cova Cascallar, dixenlle algunha persoa, premiamos, e dixo, a quen premiades. Evidentemente, se non decimos Suso do 16, non imos saber que nos temos diante a unha persoa que é capaz de tratar polo seu nome a moitísimas das persoas que por ali pasaron, de, ao final, facelos amigos e amigas, de eso que significa ese comercio de proximidade, de que ao final saibamos que imos ser o mellor tratados, o mellor tratadas, porque sabe que é necesaria esa empatía, esa cordialidade, esa conversa, esa boa cociña, ese repartir felicidade e acabar preocupándose tamén polas persoas que chegan ao seu establecemento. O 16, por outra parte, sempre foi un verdadeiro referente de cultura, un lugar que é sede de encontros, unha casa de xantar de grandes nomes da nosa música e da nosa literatura. Xustamente, el tamén falou de nomes de persoas que se foron e que darían moi boa conta disto.
creo que é importante destacar aquí esa aposta polo produto galego, pola cociña tradicional, ter sido mecenas de moitos proxectos e produtos culturais, así que obrigada, Suso, por converter o 16 nun espazo para soñar, para falar, para cantar, para crear e para xantar ao mellor estilo de Santiago. Compostela é arte. Iso sabémolo nós que vivimos aquí, que tripamos as súas pedras todos os días, e sábeno tamén as persoas que nos visitan. Conta cun patrimonio riquísimo que precisou dos oficios para se construir ao longo dos séculos. As mans artesás en moitas materias, algunhas delas mesmo deron nome a rúas e prazas da cidade e que son hoxe parte do legado que recibimos das xeracións que nos precederon e que agardemos que continúen nas que virán. É a nosa tradición, a nosa maneira de ser, esa tradición tan aprezada da que forma parte Santiago Martínez Otero, Chago, mestre ferreiro especializado na forxa. Desde esa escola do Obradoiro de San Domingos de Bonaval, na que se formou, da man do ferreiro Antonio Campos, que el aquí tamén quiso recoñecer, pasando por distintos obradoiros, ao final acaba creando a súa propia empresa arredor da forxa, justamente nese mundo de construción, tamén de restauración de antigas pezas que son parte da nosa cidade. Querer aprender e saber e coñecer os saberes de quen o precedeu é fundamental. Tamén querer aprender e achegarse ás maneiras de traballar esquecidas das que foi tendo noticias nos encontros cos ferreiros de Taramundi ou dos Oscos. Así que moitas grazas polo empeño, Chago, moitas grazas por forxar un futuro para a nosa tradición. Queremos, non, máis xente que justamente traballe cos nosos oficios tradicionais, que os recupere, que os devolva. Son espazos, lugares absolutamente imprescindíveis. E permitídeme poñer fin a esta relación pois con Aurora de Freira, non? O certo é que seguramente que moitas das persoas que aquí estamos hoxe, podíamos descoñecer o seu nome, a súa existencia, non sabemos moitas veces por de cara a esa serie longa de mulleres anónimas, cantareiras, informantes, que acariñan a tradición oral, que agardan como un tesouro, e que a deixan intacta para as xeracións que teñen que vir, para as xeracións vindeiras. Realmente descoñecemos os nomes de moitas destas cantareiras, destas informantes, mas non temos palabras para agradecer o ben que nos fan. E este ano pasado dedicado ás cantareiras deixouno ben claro. A importancia que tivo a revolución que supuxo a nivel xeral en toda a nosa comunidade. O que fixeron foi aprender, memorizar un acervo inmenso de literatura oral e non parar de cantar, de contar, para que, sobre todo, a mocidade escoite o repertorio. Contábanos hoxe, antes de estar aquí, pois justamente que houve moita xente nova que foi á súa casa, a que lle quiso gravar unha vez e outra, e ela dicía, xa non teño máis que ofrecervos, pero sempre había outra copla, sempre había algo novo, non, que aparecía. Así que, obrigadísima, Aurora, moitísimas grazas por saber tanto, por dar tanto desa cultura tradicional de Santiago, por acariñala, por traela aquí hoxe cantando tamén, a pesar dos nervios, justamente atreverse a facelo. Realmente ela é sabedora, e iso é o realmente importante, sabedora dese amor da transmisión oral, dese legado, non, que precisa sentirse para perdurar. Así que, se o teu pai dicía aquilo de que ti querías ser artista, non, de pequena, és un artista, demostraches hoxe aquí, non, que és un artista, sin ningunha dúbida. No Día Grande de Compostela celebremos estarmos aquí, nesta cidade maravillosa, que Castelao na distancia evocaba na súa festa, aquel lugar onde, segundo dicía, lle nacera esa idea dunha Galiza máis xusta, máis libre e máis farturenta. Prezada Charo, prezado Suso, prezado Chago, prezada Aurora, pasades a formar parte desa constelación luminosa que é Alba de Compostela e a través, pois justamente desa xoia que José Castro deseñou para nós, a quen lle agradecemos tamén o seu traballo. Da mesma maneira que Castelao creou para o día esa Santa Compaña dos Inmortais galegos, aí pasades vos a tomar parte de outra lumieira que é esa constelación de persoas ás que a cidade agradece, ás que recoñece polo seu labor para o ben colectivo.
Antes de rematar, quero tamén agradecer o acompañamento musical de Oli e de Gustavo, que sempre están aquí con nós, a fantástica presentación de Rosa Aneiros, o traballo de toda a xente do Teatro Principal, de todas as persoas tamén que fixeron posible a Alba de Compostela, que a fixeron posible hoxe, que a fixeron posible no ano 2024, que a fixeron posible no ano 2023. Despídome, como noutras outras ocasións, eu creo que sempre é a mellor despedida, desexándovos con palabras da Alba de Castelao que a fogueira do espírito siga quentando as vosas vidas e que a fogueira do lume nunca deixe de quentar os vosos fogares. Obrigada. Pois ata aquí a nosa Alba de Compostela. Que alegría, que orgullo que a estadea de lapas escintilantes que contribuíron e contribúen ao ben común siga medrando e alumeando o noso futuro. Anunciaba agora mesmo a alcaldesa, rematamos como comezamos, porque se fixan ben, atrás de Prisciliano, o heresiarca decapitado que abra a Santa Compaña en Morredoira, Van Teodosio, Paulo Orosio, Xelmírez, Candeles o mestre Mateo, co Apocalipse debaixo do brazo, encabezando unha grea de arquitectos e imaxineiros que portan as ferramentas das súas artes. A caulá, os escultores Moura e Ferreiro, xunto cos arquitectos Andrade e Casas e Novoa. E se miran ben, canda eles, poderemos descubrir o mestre Ferreiro Santiago Martínez Otero. Reparen agora na peregrina etérea, con túnica de branco liño e camiñando con arfado compás. Esa muller pioneira, a fouta viaxeira, co que a nosa Rosario García Rúa iría departindo sobre lugares maravillosos que visitar, coa ollada no máis alto ceo e os pés na terra, sempre atenta ás coitas do corpo e máis da alma. Mais atrás, pasea a moitedume de xograres e trovadores e mestura de tipos e atavíos. Algúns semellan ter sido monxes, outros calzan esporas de ouro en sinal de que foron cabaleiros, e os máis deles van esfarrapados con bellas cítaras, laúdes e zanfonas ao lombo. Entre Bernaldo de Bonaval, Airas Núñez, Xoán Airas e Macías Enamorado, unha voz feminina podería peneirar o vento e sacar copla, tal vez jota, tal vez non, e ti que mo das, e ti que o tes, que eu che vin por un muratiño que tiño mandil non deixa de ter, e ti que o tes, o meu parecer, ou tes un carabel na boca, os dentes son as folliñas, aí van as túas falas, pero dasme moi pouquiñas. A nosa Aurora de Freira non querería calar, sabedora de que as palabras han ser quen guíe a estadea cara ao futuro. E por acolá, coa súa retranca característica, poderíamos intuir a voz dun home alaretar con Añón, con Pondal, con Pardo Bazán, con Curros, que sempre foi moi amigo de poetas e músicos. Se arrimásemos a orella, escoitaríamolo falar das maravillas do mapa do seu paisano, Domingo Fontán, discutir con Rosalía pola receita do caldo de gloria tan faltiño de sustancia, e mesmo chancear con Pardo de Cela os seus compañeiros de martirio injustamente decapitados que portan con entrambas mans as cabezas aínda frescas. Coas cabezas na man non hai maneira de darlles de xantar, meus señores, berraríalles o Suso do 16. Aí os están os nosos distinguidos, coa Alba de Compostela deste serán, a sumar faíscas de luz neste lugar onde chegamos, guiados por un camiño de estrelas. Moitísimos parabéns. Ata aquí chegamos con noso agradecemento pola súa presenza nesta Alba de Compostela e facémolo cunha copla que ben podería ir na boca da Aurora de Freira. Non podía ser doutro xeito nun día de festa como a hoxe, nun ano como a este. Xa vou dar a despedida vou dando. Ai, que de despedida alegre, que me despido, nos despedimos cantando. Sen esquecer o agradecemento ás nosas intérpretes, a Ángela e a Noemi, cantamos o himno de Galicia con Oli Xiraldez na gaita e Gustavo Couto no tamboril. Moitas grazas e feliz serán.
Entregamos, por favor, aos membros da Corporación Municipal que saian para unha foto de familia.